A enerxía é un ben básico, un servizo público, non é un ben de consumo calquera. Ademais, o sector enerxético ten para Galiza un valor estratéxico, xa que exportamos o 40% da electricidade que producimos. Aínda así, a Galiza négaselle a capacidade para deseñar e aplicar unha estrategia enerxética propia que leve ao aproveitamento dos nosos recursos enerxéticos para a industrialización, a creación de emprego e para garantir o dereito universal de toda a poboación ao consumo de enerxía. Galiza está vendo expoliados os seus recursos para producir enerxía para o resto do Estado, entre outros, a través dos saltos hidroeléctricos. Na Galiza hai 166 centrais hidráulicas e para construílas, na maior parte dos casos, perdéronse núcleos de poboación, obrigouse ao desprazamento dos seus habitantes e asolagáronse terras productivas. Malia iso, malia os importantes custos sociais e ambientais da instalación desas centrais hidroeléctricas, Galiza nunca tirou proveito desa actividade. A construción destas centrais respondeu no seu día ao modelo de concesión, na súa maioría cunha duración mínima de 75 anos. No remate da vixencia desa concesión, a lexislación obriga a revertelas á administración pública, mais a arbitrariedade das concesións iniciais e certas modificacións legislativas fan que non exista ningunha planificación para a recuperación deses saltos hidráulicos e que as empresas eléctricas sigan gozando deles de xeito ilegal e inxusto. Dende a CIGA, na liña das propostas que vimos levando adiante para unha tarifa eléctrica galega e para unha tarifa eléctrica para a industria electrointensiva, impulsamos unha nova iniciativa legislativa popular que busca aprobar as medidas necesarias para regular o aproveitamento público dos recursos enerxéticos, nomeadamente os saltos hidroeléctricos, e garantir a reversión ao público de todas as concesións hidráulicas que chegan á súa data de finalización. Polo rescate para a xestión pública dos aproveitamentos hidroeléctricos, apoia a iniciativa legislativa popular impulsada pola CIGA. Asina por unha enerxía ao servizo do pobo.